A subvención, en teoría, é para adaptar o vehículo que compras, que é adaptado para PMR, que é personas minusválidas. Bueno, normalmente é para Eurotaxi, para todos os concellos e para todos os sitios. É unha preconcedida de que nos solicita, vamos. Pasa que hai poucos... o que é a adaptación. O importe de adaptación son 10.000 euros. A maiores desta axuda, os taxistas tamén poden ter axudas de 4.000 euros para aqueles que decidan comprar un vehículo eléctrico ou un híbrido enchufable, e por outra banda, axudas de 1.000 euros para aquellos vehículos que sexan vehículos eco. É, por tanto, tamén unha aposta, primeiro, para un sector importante, que é o sector do taxis, en segundo, tamén pensando en as persoas que teñen esa mobilidade reducida, e en terceiro lugar, tamén pensando tamén no medio ambiente. A este respecto, o alcalde de Portodón anunciou que o Concello traballa nun proxecto para ofrecer un servizo gratuito de taxi aos veciños do rural que precisen desplazarse ao núcleo urbano para realizar xestións. É un servicio gratuito, que ademais xa temos consignado no presupuesto do ano 26, porque vamos a poñer un servicio de taxi para que fagan un recorrido 2-3 días a semana, primeira hora da mañán, mediodía e despois primeira hora da tarde e última hora da tarde. E este taxi, vehículo, que xa tenemos unha reunión con todos os taxistas de Portodón para ir por todo o rural. A previsión é que o servizo se preste varios días a semana en horario de mañá. O proxecto xa dispón de partida orzamentaria, polo que dende o Concello agardan que poida estar operativo nun prazo de 2 meses.